Estamos a pique de comenzar a campaña aquí na ría, onde dependen milleiros de familias directa e indirectamente do traballo desta ría. A previsión é que comece o día 10 de setembro e volvemos a ver a repetición dun episodio que aconteceu no 2015, donde a piques de comezar, ou a previsión a piques de comezar a campaña, os traballadores e traballadoras que solicitaron os permisos para a explotación por terra, pois todavía non recibiron resposta de si van a ser aceptadas as súas solicitudes. Daquela foron máis de 500 persoas que tiveron que facer oposición e presión popular para que lles permitiran ir a traballar. Ora son máis de 220. Dende Marea piden á Xunta que resolva canto antes o proceso das solicitudes, posto que a pesar de contar aínda con prazo de reclamación ata o día 11, prevese que a campaña abra o día 10. Os traballadores e traballadoras pediron o permiso fai 4 meses e medio e a Consellería incumple a lei porque aos 3 meses tiña que estar resolto. Esperemos que non volvan a facer, como fan habitualmente, de intentar botarlle a culpa aos traballadores ou intentar elevar o marco de que se retrase a campaña por culpa destes traballadores, cando é responsabilidade absoluta e incumplimentos absolutos destes mordadelos que teñen de todo menos de bos xestores.